Moita expectación esta mañá no Salón de Plenos de Vilanova para escoitar a Gonzalo Durán. O alcalde da localidade rachou hoxe o seu silencio despois de que o pasado venres estalase a polémica polas súas declaracións contra a presidenta da Deputación de Pontevedra, nas que aseguraba que Carmela Silva é a chacha para todo do ancián Abel Caballero, o alcalde de Vigo. Despois de que a Deputación anunciase unha denuncia contra el, hoxe Durán nin se retractou nin pediu perdón polas súas palabras. Yo no me arrepiento de nada. Me arrepiento, ¿sabes por qué no me arrepiento? Porque estoy defendiendo a mis vecinos. Y cuando defiendo a mis vecinos, no me arrepiento de nada. O alcalde evitou en varias ocasións valorar as súas propias declaracións do pasado venres. Concluiu que será unha decisión judicial a que lle dea ou lle quita razón. Quien va a decir lo oportunas, lo adecuadas o el derecho que tengo a hacerlas va a ser ahora un juez y por lo tanto, por respeto, me limito al juez. Figuraros que el juez diga que todo lo que hice yo sea correcto. Figuraros que lo diga, pero lo va a decir un juez, non lo voy a decir yo. Durán acusa a Deputación de Pontevedra de sobreactuar lanzando unha denuncia na súa contra polas súas polémicas palabras para tapar as dúas causas abertas entre o Concello e o ente provincial, a conta da Estrada de Baión e a piscina de Vilanova. Asegura o rexedor que eses fondos provinciais procedentes de Vilanova e de outros moitos concellos pequenos da provincia foron desviados en beneficio de Vigo. Nos han llevado el dinero, lo han desviado. Eso es lo que ha pasado. Y cuando lo metemos en el juzgado, buscan cualquier excusa para cargar para ver si consiguen que nos callemos. E es que yo no me voy a callar. Despois de que tanto o presidente como o vicepresidente da Xunta tachasen de desacertadas as declaracións do alcalde de Vilanova, hoxe o rexedor asegurou que ningún membro do PP, nin a nivel galego nin estatal, lle dixo que a expresión empregada contra Silva fora inapropiada. Asegura e xura que ninguén do PP lle pediu que dimitise. Que pouco nos conocéis, hombre. Por favor. Es que esa pregunta es ilógica, por supuesto que nadie me pidió nunca la dimisión. Y aparte que los únicos que me pueden pedir a mí la dimisión son los vecinos de Vilanova de Arousa. Despois de que a treboada política se desatase en Vilanova, o caso chegou tamén á mancomunidade do Salnés, presidida en funcións por Gonzalo Durán. Agora o Grupo Socialista pide ao PP que sustitúa a Durán na presidencia, ameazando con plantar o ente supramunicipal. Ante ese desafío, Durán vaticina que nada vai cambiar tampouco na mancomunidade e que el continuará fronte do organismo. ¿Tenéis alguna duda que va a seguir funcionando todo como un reloj? Gonzalo Durán compareceu no Concello arroupado polo seu equipo de goberno, 3 deputados provinciais do PP, Salome Peña, Ángel Moldes e Luis Aragonde, e a alcaldesa de Moraña, Luisa Piñeiro, entre outros representantes públicos populares.